A ver, no noso grupo sempre foron máis rapaces que rapaces. De feito, nun grupo só hai un rapaz. No grupo B del TREI hai un rapaz solo, pois bueno, despois, non sei, intentamos sempre aprender o mesmo e tal, con diferencias de así da forma de bailar e levantar os brazos e as cousas, pero por agora sempre é igual. Si, sacan punto e paseos e todo eso son os guías, normalmente, Claro. sempre. Sempre son os guías. Sí. Pero bueno, así era antes, non? Nos estamos facendo o tradicional. Se antes se facía así, porque íbamos a cambiarlo. Sí, claro. Cando eu era pequena sempre dicía por que ten que sacar o meu punto? Eu tamén quero sacar, non sei que. É verdade. Pero, bueno, logo xa te vas dando conta de que eso era tradición, que antes se facía así, entón xa, pois, eso asimilas. É así. As foliadas mandamos as mulleres. E máis ben ao revés, mandan as mulleres. Sí, sí. Sí. Tamén é iso, que hai máis homes, o sea, máis mulleres que homes bailando, entón sempre hai máis mulleres sacando tamén. Na foliada es libre, ti faz o que queiras. Se queres sacar, sacas, e se non, non.